porque enfermos somos todos en cualquier momento, porque cada vez los cierres duran más meses, porque no nos podemos dejar engañar más, porque los pontevedreses y pontevedresas tenemos derecho a una recuperación digna, a una habitación digna. É parte do manifesto que leron esta mañá desde a Agrupación de Profesionais de Saúde Pública ás portas do Hospital Provincial de Pontevedra para explicar o motivo das súas concentracións convocadas para esta mañá. A xerencia do CHOP comprometeuse a reabrir as camas pechadas durante o verán en neumoloxía e en medicina interna o día 1 de outubro, algo que non fixo, o que implica presuizos para os usuarios, pero tamén para os traballadores. Os traballadores todos estamos afetados por el cierre, unos con a presión de ingresar a los recién operados que non son unidade para que a actividade quitar... Cirúrgica continúe y no se vea disminuida. Otros, como el personal de admisión, intentando que todo case y jugando con las camas que hay disponibles como si de un puzzle se tratase. Si cada día hay más de 50 enfermos fuera de su unidad entre los dos hospitales, si, si prima realmente una asistencia de calidad digna, nosotras y nosotros nos preguntamos: ¿por qué el gerente mantiene el bloqueo de las camas de esta unidad? Ainda que desde Prosagal nos contan que esta noite abriron as camas de neumoloxía, explican que se debeu a que a urxencias estaba saturada, pero que os profesionais desta unidade ainda non están incorporados e non teñen unha confirmación oficial da reapertura, o que os traballadores consideran unha tomadura de pelo polo que isto conleva. El viernes había seis pacientes que pasaron la noche entera en urgencias, en unha camilla, habiendo camas disponibles. Eso es lo que no puede ser. Por todo iso, ademais de exigir a reapertura das camas desde Pro Prosagal piden os usuarios que non acepten a derivación a hospitais privados cando lles digan que non hai camas dispoñibles na sanidade pública, havendo camas baleiras e que exixan o cumprimento dos seus dereitos.